Benvidas, compañeiras, compañeiros. Aquí xuntámonos hoxe cidadás que sabemos distintas e plurais, militantes e activistas de múltiples tradicións e sensibilidades, ligadas a diferentes símbolos, pero que compartimos tres premisas para conquistarmos a democracia: unidade, asamblea e república. Orgulléceme presentarvos as compañeiras que hoxe veñen compartir con nós as súas experiencias e perspectivas cara á construción desta colectividade que damos en chamar República, e que son símbolo desa pluralidade que nutre o movemento popular de potencialidade emancipadora. Falarán desta ocasión Ana Cabanelas, membro da Asamblea Aberta polo Ensino Público, que viviu en primeira persoa como o profesorado galego antepuxo a mobilización a toda sigla e atopou na Asamblea a fórmula para loitar por un ensino público gratuito e de calidade en galego. Logo falará Lucía Sánchez, membro da Coordinadora Nacional de Fervenza, sindicato estudantil que en apenas 2 anos logrou darlle volta ao movemento estudantil, levando tamén a estrategia das asambleas abertas para encher de rebeldía os institutos e as universidades galegas. Logo falará Edén Alonso, membro da Coordinadora Nacional de Artefacto, que traballa para dar voz ás traballadoras da cultura, que contan as nosas historias e cantan sobre o noso futuro, que defenden o público dende a creatividade e disputan o discurso de quen pretende solo mirar para atrás. Despois falará Isabel Vilalba, secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego, que mantén viva a loita por un rural vivo no noso país, na defensa da agricultura familiar, da soberanía alimentaria do pobo galego e dando voz ás reivindicacións de dereitos do noso rural. Por último, falará Paulo Rubido, da Executiva Confederal da CIGA, que pechará este acto político, que pretende ser un alento de forza para todas as que nos consideramos o suxeito político chamado a conquistar a República Galega, dende a organización, dende a loita e dende a unidade. Moitas grazas. Compañeiras, hoxe, 25 de xullo, Día da Patria Galega, non é só unha data no calendario, é un chamamento á unidade, un chamamento a preguntarnos a quen pertencen as nosas vidas, quen organiza o noso traballo, quen crea o que é de todas. E tamén é un chamamento a responder, nós, o pobo traballador galego. Falamos de república, pero non dunha palabra baleira, nin dun cambio de bandeira. Falamos da república como res pública, cousa pública, como aquilo que pertence á inmensa maioría, como dereito a decidir colectivamente sobre todo aquilo que sostén as nosas vidas. República é unha sanidade pública gratuíta e de calidade que non xogue coas nosas vidas nin coas vidas de quen nos atende. Un transporte público gratuito e eficiente para que o coche non sexa unha obriga nin un luxo. Unha vivenda pública gratuita e garantida que deixe de ser mercadoría para o lucro das persoas adiñeiradas. Un ensino público digno, gratuito, laico e en galego, que non sexa unha fábrica de obediencia, senón unha ferramenta de emancipación. A escola pública non pode ser neutral. Queremos que os servizos, a produción e a tecnoloxía estean ao servizo da mellora das condicións de vida da maioría social e non da acumulación insoportable duns poucos. Queremos unha vida colectiva que nos una e rompa co illamento ao que nos empurra este sistema. E isto, compañeiras, non é unha utopía, é o mínimo indispensable para poder enunciar a palabra democracia. Eu son docente, son obreira, son nai e filla de obreiros, neta de labregas que cavaron terras ermas da Limia na procura dun futuro mellor para as xeracións sucesivas. Neta de migrantes que abriron sucos en fábricas estranxeiras por un sustento de esperanza para as que viñamos detrás. Veño hoxe aquí a dicirvos que esta república non se pide, non se prega, non se roga, non é unha esmola. Esta república conquístase loitando, como loitaron antes que a nós as persoas que nos precederon. Daquela resistencia á barbarie, daquela luz que insistiu en permanecer encendida nunha longa noite de pedra, hoxe está viva esta loita. Gustaríame compartir con vos, desde o meu inquebrantable optimismo revolucionario, o que está a acontecer no ensino.
Este curso, no ensino público galego, vivimos algo que moitas persoas dicían imposible. O que comezou cunha pequena reunión nun bar de Vigo, ou no recreo nun centro en Porto do Son, ou nunha taberna en Bergantiños, con non máis de 30 persoas, converteuse no movemento galego de docentes máis combativo dos últimos 40 anos a nivel nacional. O ensino público galego está en loita. E por qué? Porque tivemos tres cousas moi claras. A primeira, a situación no ensino é insostible e non hai tempo que perder. A segunda, para ganar precisamos ser moitas, moitísimas, todas. Precisamos unidade real, non unha suma de siglas, senón un só músculo colectivo, diverso, plural, con cabida para todas as sensibilidades, pero unido. A masividade do movemento debe estar por riba de todo criterio sectario. A terceira, non hai outro camiño que as asambleas. A asamblea de traballadoras, centro a centro, comarca a comarca, a asamblea que non pide carnés, a asamblea que dá voz, que organiza, que moviliza, a asamblea que construe o poder desde abaixo. Foi así como docentes, familias, persoal non docente e sindicatos fomos quen de poñer en pé movilizacións de decenas de miles de persoas. E digo sindicatos, porque ningún movemento que aspire a disputar o poder pode gañar se renuncia ás ferramentas da clase obreira. As rúas e os sindicatos son nosos. E isto non fixo máis que comezar, porque cando a xente se organiza, cando perde o medo, cando fala e decide colectivamente, non hai poder que a deteña. Vivindo isto desde dentro do conflicto, non podo estar máis convencida de que a imperativa rebeldía popular que nos vemos obrigadas a fortalecer, a obrigada desobediencia civil e a necesaria posición activa no cuestionamento do poder para derrotar esta insoportable estado das cousas, deben nacer desde a base. Desde a organización activa, desde a expresión máxima de democracia, colectividade, comunidade e combate, as asambleas. No metal, no comercio vario, en administración, en sanidade, na cultura, no estudantado, no sindicalismo, no ensino, a asamblea como escola de democracia real, como espazo de comunidade, como ferramenta de combate, como única táctica capaz de cuestionar de verdade o poder en Galicia. Frente ao desmantelamento da República, a clase obreira queremos ser trincheira. Hoxe, neste Día da Patria, reclamamos o que queremos ser. Un pobo organizado, un pobo en loita, un pobo que non acepta migallas. Se traballamos a terra, se sementamos os cereais, se facemos o pan, por que conformarnos coas migallas? Un pobo, en definitiva, que construe a súa república desde a participación directa. Compañeiras, todo o poder para as asambleas. Pola República das Desposuídas, viva a República Galega! Bueno, mozas, compañeiras, primeiro que todo, bos días a todas as que estades aquí. Vendo todas estas caras, síntome canto menos orgullosísima de estar aquí xuntas nun día tan importante como a hoxe, berrando os tres principios fundamentales que nos reclaman: unidade, asamblea e república. Gracias. Aquí agora, mozos, obreiros, estudantes, camiñan ao mesmo son cunha mesma angueira histórica, a emancipación de toda a humanidade. Por iso mesmo, quero parabonizarnos a todas por facer posible a construcción deste mesmo espazo. Por apostar, porque sodes vós quen o facedes, polo traballo día a día, o traballo no común, o traballo no cotián, con esta gran inmensa maioría social que somos nós e que tomaremos o ceo por asalto. Son todas estas as nosas mans anónimas as que construen colectivamente esta Galicia que hoxe chamamos patria, pero que mañá será república. Como parte de Fervenza, un sindicato estudantil nado o 9 de marzo de 2025 e como parte da Xuventude Obreira Galega, a min gustaríame hoxe aquí celebrar
xunto ca miña compañeira, por exemplo, Ana, que acaba de falar agora, o esplendorosísimo avance do sector educativo neste curso político. Como ben saberedes, o 28 de abril, profesores e estudantes saíron xuntos ás rúas á conquista dunha millora sustancial no ensino público galego. E impulsadas dende a forma fundamental da Asamblea, os estudantes e os profesores, organizados dende abaixo, fomos quen de presenciar unha folga cun seguimento sen precedentes. As asambleas abertas do ensino público no profesorado e as asambleas abertas da USC no estudantado naceron ca vontade de construir poder popular en cada centro de ensino. Imitando a iniciativa dos docentes, nós, a xuventude, decidimos propulsar espacios asamblearios en cada centro de ensino, en cada centro educativo, para que o estudantado puidese por sí mesmo tomar as riendas do seu futuro. E esta, compañeiras, foi a proba magnífica de que a clase traballadora organizada en asamblea ten unha forza imparable, que combate a todas aqueles incansablemente que pretenden facer da educación un negocio, que pretenden saquear as nosas terras e que pretenden xogar e arrebatar o noso dereito a vivir con dignidade. En resposta, temos as cousas moi claras. Nós decimos que sí á Asamblea como maior ferramenta de movilización da que goza a nosa clase. A máis fonda expresión dunha igualdade radical, no que todas nós alzamos as nosas voces nun mesmo clamor unánime. Abandonemos as lóxicas da delegación e da representación para convertirnos dunha vez por todas en protagonistas directas da nosa loita. Así mesmo decimos que sí á unidade, porque a victoria só pode vir da man de todas. Fagamos fronte a ese monstro feroz que nos quere illadas, que nos quere divididas, que nos quere solas. Fagámoslle fronte ca República como único horizonte posible de emancipación, a República das desposuídas, a República das indignadas e a República das asambleas. Vemos hoxe aquí, e eu estou moi contenta de ver isto, unha mocidade que non se conforma. Vemos aquí unhas aulas e uns centros axitados pola enerxía do movemento asambleario e, en definitiva, vemos unha mocidade cunha vontade férrea de cambiar o mundo inteiro. E sabemos que o camiño non será fácil. Sabemos que van a vir golpes, sabemos que van a vir derrotas, sabemos que van a haber decepcións. E, bueno, por si non o sabíades, o pasado 28 de abril, unhas 3 compañeiras foron sancionadas con multas por valor de 2.400 euros. Eles querennos amedrentados, querennos solos, queren mudas, pero nós aproveitamos este día para deixarlle ben claro a toda a sociedade que loitaremos con uñas e dentes, se é necesario, para facernos donos do noso futuro. Porque xa mostramos músculo, enchendo as rúas milleiros de profesores e de estudantes. Pero ahora demostraremos corazón, solidarizándonos coas compañeras represaliadas. Así que continuaremos no xantar vendendo bonos solidarios para poder financiar as multas conxuntamente. Porque a militancia é tamén sempre camiñar acompañado. Ver no camarada a un irmán, a un ombreiro no que reír e no que chorar. E velaquí diante miña todas vós que sodes as miñas irmáns, que estou moi orgullosa e me chea de orgullo e de esperanza de militar con vós cada día. Así que quero vos dar un aplauso eu a vós, todas vós que me acompañastes este ano e os anteriores e todos os que quedarán, porque de verdad que facedesme a cousa máis feliz do mundo. Por favor, un aplauso para vós. E nós, que o facemos polas que abriron antes o camiño, polas que un día loitaron, salamos hoxe daqui ca certeza absoluta de que nós somos o motor da historia. Levemos a faísca da rebelión e da asamblea a cada aula, a cada centro de ensino, a cada recuncho desta nosa terra. Que o noso compromiso sexa inquebrantable e que a nosa voz sexa o eco das que loitaron antes e das que venceremos mañán. Icemos a nosa bandeira, ensinade ben a donde a levamos, aos centros de ensino, aos barrios, ás rúas, ás aulas, pero que sobre todo a levamos no corazón.
Da dignidade faremos bandeira, da unidade faremos forza e da patria faremos futuro. Isto é un chamamento a abrazar a acción colectiva, abracemos a protesta, abracemos a indignidade, pero sobre todo abracemos a República das Asambleas. Moitas gracias. Bo día a todas e todos. Xente con vontade de mudalo todo, hoxe reunida aquí, da forma correcta, en comunidade. Grazas a todas e todos por virdes aquí e crer que, ainda que pareza contraditorio, hai esperanza, hai fe. Hai razóns suficientes como para movernos e imaginar un futuro lonxe das nosas cadeas. A soñar con rompelas e materializado non moi tarde, perdón. Porque a esperanza é material, move o noso povo. Igual que son materiais os fusís que levaremos para, se estamos dispostas a arrebatarlles o futuro que nos teñen engaiolado. Tamén é material a forza que nos levará a loitar por el. Pero para iso, antes, hai que batallar no terreo cultural, porque a cultura tamén é material. Unha arte verdadeiramente comprometida co seu povo e vencellada nada máis que a el, nutre as obreiras e obreiros do que fai falta para imaginar a alternativa a un mundo de explotación. Unha literatura materialista é capaz de mover o proletariado, facéndonos protagonistas do relato que é a vida, e non un peón secundario. Nós somos a prole, que logrou abrir os ollos ao fin do circuito vicioso que nos aliena a subordina. Agora é a nosa función abrir os ollos dos compañeiros e compañeiras que non ven alternativa a nada máis que unha vida de sufrimento, que maldín o destino por darlle esta situación, que rezan por unha mellora. Configuremos un artefacto capaz de poñer en xaque un sistema que mercantiliza todo o impulso de vida da nosa clase, que pudre o noso ocio, que nos quita o sono, que monetiza cada minuto da nosa vida, incluído o tempo que pasamos fora do noso posto de traballo. Nunca parando de enriquecerse a costa do noso vivir, do noso sentir humano. Artellemos un artefacto explosivo que detone a vía hexemónica da experiencia individual, fortalecendo a comunidade, o pensar colectivo e asembleario, a acción coordinada das nosas mentes. Só dese xeito conseguiremos a liberdade, sí, a verdadeira liberdade para a nosa clase. É momento de unirnos en comuna e organizarnos, militar polo derrumbe do capital, incompatible co existir da humanidade, cara a desaparición das clases. E cara a desaparición das clases, con ese fin, precisamente, debemos entender a natureza da súa clase e a nosa. Que todas as obreiras e campesiños comprendan que non hai reconciliación posible entre eles e nós. Avanzaremos coa vista fixada nunha república galega do noso, pois entendemos que dita república só será nosa se socialista, se é da prole, non protagonizada por un idílico ente chamado Galiza, que pouco ten que ver co fin da explotación das nosas compañeiras. Polo noso soño, iso sí, soño material e realizable. Feliz Día da Patria, camaradas. Viva Galiza, Ceibe! Ben, bo día. En primeiro lugar, quería darlle as grazas a todas as persoas que fixeron posible que esteamos hoxe aquí. Bueno, en particular, Seixas e tantos outros que están aí mantendo facho continuamente, que sentimos sempre como un apoio, e tantos compañeros e compañeiras que nos vemos a cotío na loita, non só hoxe. Eu quería dicirvos que neste momento non son xa secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego, funo case 14 anos, pero non o son. Son unha muller, considérome labrega, veño dunha casa que vivimos fundamentalmente de vender leite e favas de Lourenzá, e que formo parte, eso sí, da Executiva Nacional do Sindicato Labrego Galego. Eu quixera comezar hoxe saudándovos seguindo unha tradición laurentina como a min, que comezaría algo así: saúde, habitadores e habitadoras desta fermosa
Compostela no día máis grato para todos os labregos e galegos, labregas e galegas que hoxe están aquí e que están fora. Pero non poido facelo porque non é unha rinte e fermosa Compostela. É a Compostela dos cánticos fascistas moitas veces, é a Compostela da xentrificación, é a Compostela onde os estudantes non teñen maneira de ter unha vivenda digna e é a Compostela onde os traballadores e as traballadoras tampouco teñen maneira de ter unha vivenda digna. Queríamos facer partícipes desta tradición que no ano 31 comezou no meu concello, no balcón do concello, con un daquela moi noviño, Paco Fernández del Riego, que tiña 18 anos, compañeiro coetáneo de Ángel Casal e de tantos hoxe, que aínda merecen ser lembrados, algúns deles que aínda están en gabias e que non está para nada restaurada a súa memoria. Aquel Paco Fernández del Riego saiu ao balcón no 25 de xullo do ano 31, saudando e festexando esta efeméride nunhas das primeiras celebracións que aquela xente que soñaba con unha Galiza ceibe, pois comezaba a debuxar. Non vou lembrarvos a loita naquel momento contra o xugo oprobioso e denigrante que decía Paco Fernández del Riego, un xugo que, por certo, permanece décadas, permanece séculos, e tampouco me daría tempo para falarvos da cantidade de xugo realmente insoportable que vivimos hoxe en día froito do capitalismo cada vez máis expoliador e criminal e tamén dun sionismo xenocida que ameaza o mundo e que amenaza as nosas vidas. Pero quero comezar co final do seu manifesto, daquel manifesto do ano 31. Comezaba así, finalizaba así: Viva Galiza Ceibe. Pero que Galiza Ceibe imos ter se o 75% dos nosos montes están controladas por multinacionais que son as donas de todo o espolio eólico que estamos vivir? Que Galiza Ceibe imos ter cando aínda fai 3 días esta Europa dos mercaderes acabou considerando proxecto estratégico a mina Penouta de Coltan, que non hai ningún ano deixou un burato de máis de 6 millóns de euros e deixou contaminados por metais pesais todos os ríos da contorna, e que fai 3 días finalizou novamente a compra dos dereitos para seguir con esta ameaza en Viana do Bolo en toda a redonda. Que Galiza Ceibe imos ter con todos eses proxectos de mega minería, o de cobre aquí ben cerca, de Touro o Pino, os de Corcoesto que se intentan reeditar moitas veces, os de terras raras, en fin, a cantidade de minería de ouro a ceo aberto, de Seixo, etcétera, etcétera, que dende a patronal mineira consideran que debe prevalecer sobre os dereitos nosos como pobo e sobre calquera outro uso. Sabedes que o goberno galego ten considerado 17 proxectos estratégicos, proxectos que financia, que prima, que lle dá diñeiro público, que lle facilita a tramitación. Pois se seguides eses proxectos, a inmensa maioría son de multinacionais chinesas, australianas, con capital que cotiza na bolsa de Londres, na bolsa de Oslo, todo tipo de multinacionais alleas ao país. Dicían a australiana que acaba de facerse cos dereitos en mina Penouta que estaban moi animados porque o goberno español lles facilitaba dunha maneira moi intensa, estaban moi felices porque facilitaba dunha maneira intensísima o investimento estranxeiro, chamado doutra maneira o saqueo dos nosos recursos. Hoxe é un día para reivindicar o dereito que temos a poder vivir dignamente no noso país. Pero non hai soberanía, se contaminan as nosas terras, se contaminan os nosos ríos, se contaminan o aire que respiramos. Hoxe, un ano máis, levantámonos coa nova dos lumes que ameazan vidas, que ameazan casas, que ameazan cultivos, que ameazan bosques. E é un bon día para lembrar que esa mesma ameaza fixo que ardera 1/3 da provincia de Ourense o ano pasado e arderan 200 casas.
Tamén é un bo día para lembrar as palabras de Castelao, que decía que o día que saibamos o valor que ten unha árbore, ese día non teremos que emigrar. Ao mellor temos que actualizalo, porque non é o mesmo unha árbore pirófita que axuda a estender os lumes que unha árbore que nos dá froito, que nos dá madeira, unha árbore nobre ou unha árbore que axuda mesmo a manter a humidade. Ao mellor temos que cambiálo e actualizalo e dicir o día que saibamos o que vale un castiñeiro de paredes, o que vale unha cerdeira brancal, o que vale un lameiro, o que vale pois cantidade de cultivos, paraxes, árbores e froitos, o que vale ter soberanía alimentaria, pois ese día, ao mellor, non teremos que emigrar. Coa aspiración de ser donas e donos do noso destino, hoxe reivindicamos unha Galiza e para ela un desenvolvemento endóxeno, económico, político e cultural. Un proxecto de país centrado en garantir fundamentalmente os dereitos da clase traballadora e a república das desposuídas, a república das persoas onde os máis vulnerables e as máis vulnerables están no centro. Fronte ao fascismo, o supremacismo, o racismo e o machismo, a solidariedade internacionalista, o vencello ético, político e organizativa e a loita da clase traballadora, do feminismo. Fronte ao espolio, loita social e autoorganización. Eu pertenzo ao Sindicato Labrego Galego e moitas veces, pois con desprezo, falannos de estamos defendendo os máis pequenos, os humildes, os que parece que non tenen futuro. Pero temos que decir que para nós é un orgullo defender as mulleres labregas, as que ao mellor temos pouco, pero facemos moito e damos moito cada día á sociedade. Hoxe nós queremos chamar a atención nunha cuestión: non hai soberanía sen soberanía alimentaria, non hai soberanía se non temos alimentos ou estes venen de milos de kilómetros. E queríamos facer partícipes neste oco que me dades dunha preocupación. A día de hoxe, o 72% das persoas titulares de proxectos agrarios e gandeiros superan os 55 anos. A día de hoxe temos das superficies agrícolas útiles máis baixas de toda Europa, alrededor dun 20%. A día de hoxe temos un futuro que con unha perspectiva onde os combustibles fósiles van ser máis escasos e máis baratos, temos unha perspectiva donde algo tan básico como é a alimentación que necesita a sociedade está en franco perigo. Pero para defender a soberanía alimentaria, que é parte desa soberanía que queremos para o país, necesitamos de todas e de todos vós. Necesitamos de todos e todas as mozas que vos queredes implicar, porque amades a Galicia, pero tamén considerades que ese amor pasa por defender a Galiza e darlle futuro. Solo quero rematar dicindo pois o que viñamos cantando todo este camiño. Viva Galiza Ceibe e o poder popular. Viva Palestina libre e dende o río ata o mar, Palestina vencerá. Bos días. Para comezar, e a modo de recordatorio, quería incidir tres temas que eu creo que sempre van a merecer, e agora máis que nunca, un apoio, unha mención. A fin do xenocidio palestino, a fin do embargo criminal asesino ao pobo de Cuba e a liberdade dos presos políticos galegos. Dito isto como inicio, e lamento se dou un pouco a chapa porque teño ganas de falar, a verdade, hoxe. Porque sí é certo que pretendía que a miña intervención, máis que facer unha relación dos problemas que fundamentan a orixe desta propia manifestación e convocatoria, eu creo que é imprescindible falar de que é o que queremos facer.
falar abertamente sobre estas cousas. Que modelo organizativo queremos? Que modelo político queremos? Como nos queremos artellar? E vou contrapoñer dous modelos. O modelo mayoritario en Europa nestes momentos. Ese modelo que asume a maior parte da esquerda que coñecemos. Que nestes momentos incluso parece casi o único con viabilidade de futuro, con posibilidades. Creo que o pobo galego nestes últimos 50 anos, dos que levo cando menos como observador a participar nos últimos 35, se non me equivoco, temos capacidade suficiente para saber distinguir. Hai un modelo, vou contrapoñer hoxe, e vou falar, e quero falar de cousas concretas. Hai un modelo cun ámbito de traballo principal e un modelo organizativo. Ese ámbito de traballo principal para ese modelo de esquerda europeo é a xestión do poder político, establecido como tal na democracia burguesa. E hai que falar destas cousas. Se limitan a xestionar. O obxectivo é chegar ás institucións que actualmente existen, que por certo cada vez evidentemente teñen un corsé máis delimitado, e parece que todo radica en ser o que mellor xestiona. Toda a orientación política que estas estructuras crean, que nos din que van a tocar o ceo e logo acaban devorados no inferno, seguramente víctimas do seu propio éxito. E creo que neste país temos experiencia suficiente para poder valorar a día de hoxe a evolución e percorrido do que temos que aprender, non criticar, aprender. Temos claro que aqueles proxectos electorais que basculan na obtención de grandes votos no menor curto tempo posible son proxectos políticos abocados ao fracaso, débiles, tutelados, e que se van a limitar a xestionar as políticas neoliberais que establecen os gobernos ou supragobernos que temos actualmente, a Unión Europea, o Fondo Monetario Internacional, baixo os parámetros do liberalismo. Acabamos, e é tremendo isto, focalizando todo o noso esforzo militante para elaborar, por exemplo, sin que o fagan mal, unhos pliegos dun concurso de transporte urbano para darlle unha empresa e presumir de que facemos os mellores pregos de contratación. E eu pregunto, a nosa militancia política é para poñer farolas? É para xestionar concursos privados das administracións públicas? É para gobernar autonomías? É para chegar a situacións como as que temos no Estado español? Cal é o fundamento? Que non goberne a dereita. Ese o que queremos, ese o que construímos. E eu pregunto, e a clase traballadora se ve reflexada nesas políticas que fan esos gobernos? Logo os queixámonos de que a extrema dereita come camiños porque cun discurso populista recolle o descontento da clase traballadora que queda excluído. O problema é da propia esquerda, o avance da dereita. O problema é cando centramos todo o noso esforzo en dirixir institucións das que non sacamos absolutamente ningún proveito e rendimento. Segundo, como se organiza? Como se organiza? Parece un partido de fútbol entre dous equipos, que jani o meu. Esa é a esquerda, como se organiza, actual, esta da que falamos, a mayoritaria, onde a organización se convierte na patria, en sí mismo. Non defenden esa patria, defenden a súa organización. Priorizan os seus dirixentes, as súas élites, os seus membros, que colocan sistemáticamente en todo canto poder de representación teñen. E ese ámbito fratricida pretende eliminar a diferencia. E exemplos existen. Antes falou unha compañeira dun proxecto asamblear que se dou no ámbito da docencia. Resulta curioso, resulta chamativo, e non vou cortar un pelo, vale, no que vou dicir, que sobre unha teórica na que asumimos o discurso nas organizacións sindicais mayoritarias se observe a autoorganización dos traballadores e traballadoras do ensino como un peligro, como un risco, como unha amenaza. A que persoa con sentido común se lle ocurre cando se organiza un movimento social tan grande e tan exitoso como foi a loita como Altri e convertir no momento máis innecesario unha diatriba e discusión interna polo simple feito de poder colocar as persoas máis afíns aos meus intereses e cordas políticas. Perdemos o norte, e perdemos o norte cando enfocamos a negociación colectiva en función dos intereses sindicais propios das organizacións e non
nas decisións mayoritarias dos traballadores e traballadoras afectadas. Vivimos tempos curiosos. Eu non pensei que os fora ver. Agora volvemos aos personalismos, volvemos aos poderes fortes, aos grandes dirixentes, aos locos estes todos, que por certo, teño que dicir que dentro destes parámetros é bastante significativo que todos sexan homes, Eu, mulleres, digamos que asuman o papel este de macho dominante no seu goberno que aletea, poucas observo. E que irádelo ou non, este personalismo tamén se traslada ás organizacións, e nos topamos incluso, a día de hoxe, con escenarios vergonzantes onde determinadas persoas con comportamentos que parecen máis o pequeno Nicolás que non o que debe ser un dirixente sindical, un dirixente obreiro, un dirixente social, pretenden monopolizar, recoller todo, asumir na súa propia persoa con autoritarismo, con autocracia e con dirixismo. Isto é o que aparentemente parece que hai aí. E sí que digo, hai convocatorias diferentes, hai, porque hai proxectos políticos diferentes. Hoxe aquí esta é unha convocatoria unitaria. República das Asambleas, que significa máis do que parece. Significa traballar desde a diferencia nun mismo objetivo. Recoñecer que debe ser o pobo quen se organice e quen decida. Que unha cousa son as persoas que poden ocupar tarefas de maior organización, de maior portavocía, de maior dilixencia, e eso se confunde con monopolizar, con decidir polo resto. E iso non é o que queremos facer aquí. Aquí sabemos admitir a pluralidade e diversidade das formas de expresión política que sempre tivo o nacionalismo galego. O único que pedimos e queremos é que exista a posibilidade de que non gane o menos malo. Queremos construir poder popular. Queremos que a clase traballadora deste país, a maioría social, teña a capacidade de poder ter organizacións que sexan soberanas, que sexan autónomas, que resposten aos seus intereses e que viren o curso de historia para dotar de poder a maioría social. E ese camiño que hoxe aquí, evidentemente, non temos o músculo que deberíamos para poder construirlo en 2 días, porque non será feito. Inda que leve anos, seguiremos para deixar o día de mañán unha ferramenta fundamentada nuns principios organizativos diferentes, sin guerras internas, sin sectarismo, onde collamos todos, como dixo Castelao, por certo. E nese camiño conseguiremos efectivamente a República das Asambleas. Compañeros e compañeiras, nos corresponde históricamente asumir o papel de ocupar un espazo do que estamos orfos e orfas en Galiza e do cal non vamos a renunciar nunca, porque sabemos perfectamente que repetir modelos organizativos non conduce nin a liberación nacional nin a liberación nacional. Só o pobo traballador se salva a sí mesmo. Saúde, patria, independencia e socialismo.